De novo, estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello de Grove. Moi boa noite, señor Leiva, como estamos? Boas noites, Antonio, gracias por novamente convidarme. Bueno, hai un doble motivo para convidalo. Vostede fai de días, máis ou menos, ou unha semaniña, decía, bueno, eu me retiro, abandono o tema e me vou a dedicar á miña profesión, que é a abogacía. Todo o mundo no Grove a coñece, pero posiblemente a mellor os de Noia non a coñecen, que vostede se dedica a isto. Que quere decir ou que lle gustaría decir aos veciños ou ao resto da audiencia que nas Rías Baixas de a motivación? É incompatibilidade aos dous traballos, é complicado, non? A verdade que sí, a verdade que sí. É que se acumulaba todo, chegou un momento en que resultaba difícil atender os dous frentes e facelo coa calidade que me gustaría, ¿no? Claro. Tanto en política como no propio traballo. E tuve que elegir. Bueno, tamén teño uns pais maiores xa con edad avanzada que tamén merecen a miña atención e dedicación. E, bueno, pois foi unha decisión da cal non me arrepinto. Bueno, pero vostede ainda é un chavalote, Bueno, chavalote xa fun máis. Pero bueno, sí. Si, o ano pasado era máis chavalote. Considero máis xoven. E hai que ter o espírito xoven. Bueno, a edad é un número, non un simple número. Claro, unha cousa é a data do carné de identidade e a outra cousa é a xuventud que un teña, non? Certo. Bueno, a mentalidade é moi importante. Claro, e vostede se presentaba e entraba na política e era noticia, a novedade, no ano 23, cando empezaron, ou cando foron as eleccións municipais. Que balance faría vostede do seu traballo e da súa candidatura encabezando a lista do Partido Popular do 23, bueno, pois hasta hai unha semaninha? Bueno, pois para min foi, en realidade, unha experiencia moi positiva, moi gratificante e, bueno, moi fructífera, porque eu creo que sí que aportamos algo. Aportamos, maior ou menor medida, o noso graniño de area a que a política local, pois, subira un pouquiño, a mellor é un pouco de sobre autoestima, pero un pouquiño de nivel, porque, bueno, fixemos, creo que unha labor política importante, con unha actividade política incesante, coa presentación de moitas mocións, que moitas delas pois foron incluso votadas pola maioría, incluso en contra do goberno, pero co apoio dos outros partidos de esquerdas, co cal o balance para min é moi positivo e a experiencia vital dentro da política tamén é moi positiva. Claro, porque, bueno, a política non atravesan bons momentos, desde xa fai moito tempo, bastantes anos, pero a representación municipal ten máis importancia de que a veces lle damos, non? E a responsabilidade tamén, non? Sí. É dicir, que cando un se pon serio, a política municipal é moi importante. Para min é trascendental, porque ao fin e ao cabo é a política directa que máis está en contacto cos veciños. É a administración básica do Estado, a administración local, co cal aí discútense puntos moi importantes que lle afectan directamente á xente. Temas como o alumbrado, temas como o asfaltado, etcétera, é o día a día, non? A limpeza, a policía local, etcétera, os servizos que máis directamente afectan aos cidadáns da pena, non? E o futuro, que é o pexón, o plan xeral, pero que despois falaremos. O pexón. Porque onte había saltaba a noticia de que o Grupo Popular do Concello de Grove, o Grupo Popular, o partido a nivel local, elixía a unha nova, a que vai ser ou a que xa é, aínda que non haya tomado posesión no Concello, que foi na máis número 3 na lista con vostede no ano 23, Carolina Otero será a nova portavoz do Partido Popular no Concello, non? Do cal me alegro moito personalmente por ela, aparte eu considero unha persona moi apta, xoven, con moita proxección, co cal creo que foi moi acertada a elección de Carolina. Por suposto, conta con todo o meu apoio, obviamente. Bueno, vostede vai seguir, aínda que, digamos, que non que abandone a política, si vai a prestar axuda e eso non se deixa nunca, non? Non, eso levase no corazonciño, o cal eu sempre estarei a disposición do Partido Popular e teño que agradecerlle a confianza, sobre todo os veciños do Grove que depositaron en min a través das urnas, foron máis de 1000 votos que nos votaron os veciños do Grove, é unha gran satisfacción, un gran orgullo. Bueno, tamén aproveito públicamente para
agradecerlle ao presidente provincial, Luís, a secretaria Luísa, e os diputados Paz e tamén Javier Tourís, o seu apoio incondicional que sempre me mostraron, e o seu apoio personal, porque aquí, máis alá das siglas, está a empatía da xente que eu valoro moito. E que logo aínda que se fala moito que na política hai moita traición, tamén hai moita amistad profunda, non? Sí. Eu ainda non comentín a un precisamente da oposición que me enviou un WhatsApp que lle dixen que, bueno, que estaba moi satisfeito, perdón, de sair da política con máis amigos cos que entren. Claro. E a realidade, bueno, eso é o bonito, ou unha das facetas bonitas da política, que tamén faz amigos. Bueno, eu creo que a parte personal quere engadir algo? Pois non moito máis, simplemente eso, reiterarme. Entonces imos á parte política. Bueno, pues vamos entón, na parte política son 3 aniños, sí, prácticamente, non? Bueno, e entón, nestos 3 aniños, e o ano que ven en maio hai eleccións municipais, vostede xa non estará participando como candidato, pero nestos 3 anos que balance fai do goberno do señor Cacabelos? Totalmente negativo. E non é xa agora, claro, co subjetivismo de que do partido que perteñezo, pensando xa como veciño do Grove, pois é moi lamentable a situación que estamos vivindo nestes últimos 3 anos, que ven arrastrada xa por un período anterior. Estamos ante un goberno totalmente acomodaticio que goberna por inercia. E que se pon agora nos meses previos a unhas eleccións, porque, bueno, xa falou de meses, ainda que un ano xa falou de meses previos a poñerse agora a facer campaña. Despois do verán xa estamos en campaña. Sí, pero me creo que xa hai visos de que estamos en plena campaña electoral, porque, se o vedes nos medios de comunicación, na prensa, sobre todo, está salindo o noso alcalde, pois anunciando que se van a arranxar as calles, que se vai a asfaltar tal ou cual vial, que se vai a invertir en Luis Antonio Mestre... Sí, pero como está agora? Pero como está a día de hoxe? A situación é... eu creo que a palabra é patética. A situación do Grove en servicios públicos. Servicios públicos. Date conta que non temos secretario municipal. Xa fai... Bueno, creo que toda a legislatura non temos secretario. Non temos arquitecto municipal. En Policía Local estamos baixo mínimos, no funcionamento da administración é totalmente precario. É dicir, non hai un descontrol total e absoluto do funcionamento da administración local. Inicias expedientes de parte do cidadano, por solicitud, xa non falo nin de oficio, e, bueno, estamos asistindo a caducidade de expedientes, estamos asistindo a silencio administrativo continuo, etcétera, o que é unha mostra de a pouca eficiencia e eficacia da xestión deste goberno, que, dende logo, o Grove é que proclama está pedindo un cambio, pero de goberno inmediato e urgente, é que é urgente. Teñen razón os funcionarios cando se queixan de falta de funcionarios, de mala situación, e por que non se leva a cabo a relación de laborais, ou sea, chamada... Totalmente de acordo, o noso apoio, o noso apoio... Pero por que non se fai, e por que, digamos, que aquí a oposición tamén, Esquerda Unida, digamos que o Bloque Nacionalista Galego, por que non apoian isto? A ver, vamos a ver, o personal laboral e os funcionarios do Grove teñen o apoio incondicional dos partidos da oposición. O único que teñen en contra é precisamente o goberno, o Partido Socialista, que o de socialista neste caso parece que pouco, non? Porque o seu emblema é ser o Partido dos Traballos e precisamente os traballos do Grove están nunha situación precaria e con déficit de dereitos, esperando unha relación de postos de traballo que o alcalde pois pon a excusa de que é moi costoso e que non ten personal e que xa chegará como pexón, xa chegará.
O señor Cagadelos chegou á alcaldía mediante o problema xerado polo Pexón o señor Pérez, que era alcalde do Partido Popular. Sí, señor. E desde entonces? Desde entonces, pois, un pasito para adelante, María, e outro pasito para atrás. O sea, dando a imaxen, por un lado, de que está traballando no Pexón, pero ao mesmo tempo non ten o arrojo de aprobalo, porque sabe que é unha medida impopular. Entonces, se está manejando entre dúas aguas, entre aprobalo ou mostrar que o vai aprobar, e tamén non aprobalo porque sabe que é unha medida que lle pode costar votos. Desde logo, aprobar un Pexón é unha postura moi valiente para un político, porque sabe... Pero é unha situación necesaria e urxente imprescindible para un concello tan dependente do turismo como é o Grove. Sí, pero xa non só desde o punto de vista do turismo, desde dos o veciños, punto inmobiliario, da vida. De creación de puestos de traballo que xera a construción, e hai unha parálise total que este goberno non é capaz de desbloquearnos desa situación. E os visos son de que ainda se vai largar máis. E a situación que, porque isto eu creo que aquí tamén a oposición se queixa, incluso os que, digamos que non sei se na sombra apoian ou non o Partido Socialista, pero que se queixan de os adoquins levantados, se queixan de falta de limpeza, se queixan de os paseos e as sendas mal atendidas. Que pasa? Porque tendo en conta que a Semana Santa é mañán, como quen dice, pois e o turismo ven, e se ven... Bueno, a imagen que estamos dando é, como dixen antes, a palabra patética, a imagen fora do Grove é patética, e que o sufren todo o ano pois son precisamente os veciños. Eu creo que este concello non se enfrentou a tantas reclamacións de responsabilidade patrimonial por daños, de caídas, de accidentes, como con este concello. Debemos ter unha boa cobertura en seguros, porque realmente eu vivín de feito algunha reclamación de lesionados, algúns de certa relevancia, Por qué? Porque as calles están son inquebelas. O sea, hai que sortear literalmente cando vas andando pola túa vila, hai que andar a saltos e sorteando os obstáculos. E cando nos ves, pois xa sabemos as consecuencias. Orzamentos para este ano, cando se lle esperan? Pois habrá que preguntarlle a Cacabalos e a Pedro Sánchez, porque según parece... Pero unha cousa é que non sexan aprobados e outra cousa non presentalos, non? Nin presentalos. Porque o de presentalos é obligatorio. O de aprobalos xa veremos. Se non se aproban, dimites, non? Ou convocas eleccións, pero o de presentalos é o que é obligatorio. Sí. A ver, este é un gobierno, desde o punto de vista presupuestario, que a golpe de mata, non? A salto de mata, perdón. É dicir, levamos cos presupostos prorrogados desde 2022, tirando de remanente, a veces de forma ilegal incluso, porque está tirando de remanente. Ahora, bueno, tuvo a suerte, porque a veces hasta ten suerte co cambio legislativo, pero hasta fai pouco ti non podías dedicar o remanente a facer obra pública. Tiñas que destinalo a deuda. A pagar deuda. A pagar deuda. Aprobouse co voto, co nosa abstención, obviamente, ou se fora a nosa abstención o voto en contra de incluso dun informe de intervención negativo. O sea, entonces, cal é o modus operandi? Pois a salto de mata, cos presupuestos non hai presupuestos, entonces vai tirando de remanente, vai tirando de subvencións, que a veces incluso as perde, con moitos casos na Festa do Marisco, que se perderon xa 2 anos consecutivos a subvención que dá a Axencia de Turismo de Galicia. É desta forma así tan desorganizada e totalmente neglixente. Ustedes incluso falan de que no tema dos gastos que cifran nos 700.000 euros o gasto por falta de xestión. E a isto atribuyen a deuda que ten o Concello que mantén coa SGAE, que serían uns 100 euros máis ou menos a SGAE, a sociedade... 100.000. Sí. E logo de unha reclamación no xulgado de 600.000. 600.000 por responsabilidade patrimonial, por denegar unha licencia que se empeñou. Eu outro día no pleno tuve unha discusión, pequena discusión, porque eu tampouco entro en discusións moi alteradas, sobre que denegou unha licencia de forma caprichosa. Eso chegou aos tribunales, chegou ao contencioso administrativo, finalmente a empresa lle deron
a razón, como era obvio, e, claro, todos eses anos sin actividade produxe un lucro cesante e ademais un daño emergente. Toda a inversión é o que se deixou de gañar, alcanza esos casi 600.000, non, máis de 600.000 que é a reclamación. Estamos esperando por a sentencia, que non sabemos o resultado, da que si temos resultado precisamente dos litixios coas GAE, que nos van a costar tamén polo capricho 100.000 euros aos bolsillos dos veciños do Grove. E da situación de débeda ten datos? Non, débeda, a ver, nós temos un remanente bastante importante, o que é tamén, o sea, símbolo de que, non sei, se temos cartos é que nos invertiron, verdad? Eu sempre digo, mesmo, se non comes, nin vistes, pois terás un peto de moitos cartos, verdad? Pois isto é o mesmo. No Grove non se invirte, o cual vai creando un remanente ao largo dos anos, presume de solvencia económica, cando eso é, digamos, unha ilusión, é un trampantojo, basicamente. E como temos como están, digamos que a situación non só no casco, sino no resto de núcleos e no resto de parroquias, digamos que os servicios que xa máis ou menos falaba vostede antes, pero tamén dos danos feitos polas borrascas. Isto se espera ou só hai anuncio de que se van a reparar? A ver, a mí faime gracia que o alcalde anunciase que iba a pedir cartos, que nos iban a dar non sei cantos millóns de euros para reparar eso se lo publicaron 2 millóns de euros. Sí, 2 millóns de euros. Pois pero pódese reparar o que xa estaba desfeito. Pero me refiero, nós xa partíamos de que todo estaba desfeito. Me refiero, para min sería, no meu ámbito profesional, sería como estafa seguro dar un parte por unha cousa que estaba xa destruída e botarlle a culpa ás inclemencias do tempo, non? Pois isto é parecido, é un símil que se pode trasladar aquí. É dicir, estás pedindo unhos cartos como consecuencia da climatoloxía, pero resulta que todo eso xa estaba desfeito de antes e non se había arranxado. Co cal... E se non ven axuda? E se non ven axuda, pois non sei, a ver, está en Gastromeca hai unha partida tamén, na partida de Gastromeca hai unha partida, precisamente, valga a redundancia, para solventar tamén esos problemas. E parece que empezaron o traballo de cara ao Obrán e de cara, sobre todo, ás eleccións, claro. Claro, pero antes das eleccións, a semana que ven, dentro de 10 días, é a Pascua, Semana Santa, supoño que por aquí van a haber moitos amigos de Galicia a disfrutar do paisaxe, da gastronomía, os que non queiran disfrutar tal. Cal é un pouco o apoio que presta o Concello á Semana Santa e non sei se metemos aquí xa a taxa turística, porque... A taxa turística, de momento, non se vai aprobar. Me refiero, ten a oposición de todos os partidos da oposición. Co cal a taxa turística está totalmente ahora aparcada, aparte dos partidos políticos tamén en contra o sector. Claro, porque aí está en Groves, a Viturga, que tamén se manifestou. Está tamén a nova asociación, a Prometur, que, por certo, quero felicitar tamén públicamente a Prometur pola organización de Pincha no Grove, que foi todo un exitazo, abarrotaron todos os locales que se inscribiron con gran éxito, con a axuda da Xunta de Galicia, porque precisamente o Concello de Grove tampouco se subeu a isto, a este carro que tanto fai falta, non? En desestacionalizar o turismo no Grove, pois non contou co apoio do... E para a Semana Santa non se espera, non hai nada? Non aposta nada? Eu non teño constancia, nin hai publicidade. Prefiro, vostede lee algo, que haxa algo novo para promover o turismo no Grove nesta Semana Santa. Por que? Cal é a teoría? O Grove véndese solo. A teoría, bueno, e a idea ou a proposta para poñer a taxa que viña por falta de que o Concello ten que recaudar, pero eso pode espantar o cliente, non? A ver, a taxa turística é unha forma de, eu vexo totalmente como unha forma de financiar ahora
o señor Cacabeloso que é a súa campaña electoral. Necesita cartos para facer cousas e facerse visible, para visibilizar o seu traballo. Eu xa o dixen, eu repito, que o alcalde do Grove ahora mesmo está en plena campaña electoral e necesita financiación para facer estas obras e maquillar todo o que non fixo nos 3 anos anteriores. A taxa turística é outra forma de financiación que é cargar sobre os visitantes o seu bolsillo e cargar sobre os hostaleiros un traballo de xestión de administración para o cal non teñen nin a logística, nin teñen os traballadores, nin teñen os medios actuales. Co cal, a taxa turística no Grove eu vexo moi difícil que se leva adiante, sobre todo porque o sector está totalmente en contra da taxa turística e hai outras formas de financiación da administración local sin ter que tirar da taxa turística. O principal escaparate do Grove, desde o punto de vista turístico, é a Illa da Toxa. De feito, é o gran emblema. Cá está facendo o Concello na xestión e cal debería de ser a xestión a asumir por parte do Concello para a Illa da Toxa? A ver, esta pregunta creo que xama fixeras nunha entrevista anterior. Para ver que está facendo o goberno do Grove na Toxa, só tes que ir a dar un paseo pola Toxa. Claro. Me refiero, unha imagen vale máis que 1000 palabras, verdad? Claro, pero aí hai uns 700 familias, máis ou menos, ou propietarios que están un pouco desamparados, non? A ver, o que ten que facer o alcalde do Grove, ou quen chega a ser alcalde do Grove, é coller Claro, é unha cuestión do Grove, é unha cuestión do municipio. Do municipio, porque a Isla da Toxa, como ben dís, sempre foi un emblema. O gran escaparate. O gran escaparate do Grove está totalmente abandonado a man de Dios por parte da administración local. Claro. Falta iniciativa. Eso non é do Grove. Non, dixo públicamente, a mí aí, como non están empadronados, a mí non me votan, non me interesa. Non le dá réditos políticos, co cal a Toxa está abandonada. E iso requiere un gran plan para solucionar o problema da Toxa. E chegar a algún tipo de convenio co que é a comunidade da Toxa, entre administracións e cos propietarios, que tamén está o grupo Tusa aí, que ten unha importante participación aí. Entón, o que ten que haber é vocación de negociación e chegar a acordos. Pero o turista, o propietario dun chalé ou dun apartamento na Toxa, vai ao Grove. Sí, claro que sí. E a Toxa, cando fala da Toxa, fala do Grove. Pois non pode ser que os propietarios de aí, ou os propietarios que teñen un piso en Sanxenxo, non son de Sanxenxo. Efectivamente. Digo eu, os de Pedras Negras tamén se queixan por eso. E os de San Vicente igual. Parece que aquí que hai clases dentro do propio municipio, hai clases e conveniencias. Pero a xente que veu e que inverteu aquí, supoño que inverteu porque, esperaba e paga os impostos, pois supoño que quere ter algo a cambio, non? Obviamente. E que aí pagan como os demais e reciben pouco ou nada respecto ao resto. Co cal que tamén se está convocando o principio de igualdade ali no Grove, cos veciños. Xestión da auga... A xestión da auga é un tema para largo, para un debate largo que se falouse en reunións co goberno local, coa oposición, con nós. É un tema moi peliagudo, desde logo, porque é un tema impopular, o tema de xestión da agua. Eu creo que respecto á xestión da agua hai que a veces abstraerse de ideoloxías, porque, hai moitos municipios gobernados pola izquierda en Galicia, uns cuantos, que recurriron á externalización do servicio de agua. Se non funciona o servicio municipal, pois habrá que externalizar, non? O primeiro paso é apoiar e tratar de facer que o servicio público de agua funcione. Se a veces hai que tomar decisións, se hai que externalizarlo, digo, non é unha medida nin de dereitas, nin de esquerdas, é de pura xestión, é o que máis conveña. Eu non vou ser un defensor da externalización, eu son un defensor do servicio público, pero a veces hai que tomar medidas que sean rentables e, sobre todo, non só económicamente, sino de cara aos veciños do Grove, que reciben o servicio correctamente. Nós estamos desde fai anos, desde fai moitos anos, con cortes de agua. Todo o mundo sabe. San Vicente, por falta de abastecimiento de agua, temos uns problemas enormes.
E, bueno, e despois as infraestructuras están en estado precario, absolutamente, me refiero, se exige, se necesita unha renovación. Co cal, bueno, é un tema que hai que tratar aparte en profundidade. No resto de, bueno, poñamos instalacións públicas ou municipais, centros de saúde, centros escolares, centros culturais, fágame un pequeniño balance, que empezamos a ir mal de tempo. Pois, respecto ao mantenimento que lle corresponde á competencia, hai continuas queixas de todos os centros escolares pola deixadez tamén deste goberno que non xestiona. Todos sabemos que é competencia da Xunta de Galicia, esos centros, o que é a creación, pero tamén sabemos que a competencia é municipal do mantemento. E, bueno, está en un estado a veces precario, hasta o punto de que incluso a veces ni teñen, hubo queixas de que ni siquiera había papel higiénico nos baños. Refiro que é unha desatención, é unha deixadez absoluta e total por las instalacións públicas. Pero, insisto, xa veremos como neste último ano, nestes últimos meses, como se vai a apurar a xogada e se vai a atender máis estes temas. O centro este da recuperación das salinas foiseme o nome. Sí, o o da Salgue, sí, o da Salgue. Moreiras. Bueno, ahora creo que, bueno, que estaba que non se podía visitar, non? Non se podía visitar porque estaba o tellado desfeito, bueno, hubo que emprender obras. Creo que a día de hoxe creo que xa está solucionado. Sí. Creo que está solucionado, pero en todo caso non se está sacando o partido que se merece ese Museo da Salga en Moreiras. Bueno, señor Leiva, estamos chegando un poquinho casi ao final deste paso por esta edición de aquí, o programa Falemos. Falamos da Semana Santa, falamos de que, bueno, o Bran está aí, quero dicir que se ven bo tempo xa a campaña Sanxenxo xa está anunciando que abrirá as playas no mes de xuño, e iso é prácticamente mañán. Que debera de facer o Grove? Xa non o que está facendo, sino que debera de facer o Grove. O Concello. Pois mira, si acabas de dar a clave, mirarse no espello de Sanxenxo e aprender da xestión que está facendo Sanxenxo cada verán coas súas playas, que son, creo que ten 17 bandeiras azules. Nos salimos dese plan, non sei por qué, pero, bueno, é un escaparate bastante importante para Sanxenxo. Sería un escaparate para o Grove, pero que, bueno, é inexplicable, porque estamos nesta situación tan desventaxosa respecto a Sanxenxo, cando, con todos os respetos, o Grove é un verdadeiro paraíso, como todos sabemos, verdad? O Grove, neste caso, pode dicir que os do Sanxenxo tamén teñen que permitir esa licencia. O Grove é máis bonito que Sanxenxo. Eu non quería decirlo porque teño moitos amigos en Sanxenxo e me parece Sanxenxo tamén unha maravilla de bueno, pero o Grove e Sanxenxo son os máis bonitos. Sí, os dous por igual. Vamos a deixar en empate. Bueno, todos son bonitos. Bueno, señor Leiva, que lle gustaría decir como peche nesta edición de Falemos, pero posiblemente tamén como peche, polo menos a corto plazo, dende o punto de vista do papel político que xogou nestos 3 anos e pico? Pois reiterarme o que xa che comentín. Para min foi unha gran satisfacción, un gran honor representar aos veciños do Grove, agradecerles principalmente a eles, aos que depositaron a confianza en min e no meu grupo, porque eu quero falar de que somos un grupo, aquí non hai yoísmos ni individualidades, e por eso, precisamente, eu creo que agora, indo meu, quedamos igualmente en boas mans. Eu creo que sí, que hai futuro no Partido Popular, e o candidato que veña, pois, moitísima suerte, e nada, agradecer tamén a directiva provincial o seu apoio, como dixen antes, e o seu compromiso sempre comigo, e moitas gracias a todos, e moitas gracias a ti tamén. Un placer, además, bueno, esas coincidencias tamén nos levaron a que vostede tovera protagonismo neste programa. Pois sí, gracias, porque é a cuarta vez que veño aquí. Bueno, un placer, moitísima sorte na vida familiar, personal
e na vida profesional e hasta que nos encontremos por aí. E hasta que non sei cantos anos pasen que volva a retomar. Nunca se sabe. Bueno, ese bicho non, ese gusanillo, esa... No, porque ten a vocación, Claro, esa vocación de... Eu teño vocación. De estar atento creo que nunca vou a perder. De estar atento á política, eso non se perde nunca, non? Vai co ADN, non? Certo. Pois un placer, moitísima suerte. Hasta unha nova ocasión ou que nos vexamos, que nos atopemos, señor Leiva, un placer e moitísima suerte. Boa noite. Boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos, recibimos a Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moraña. Non o perdan, analizaremos con el a estos 3 aniños do goberno do Partido Popular con Sito Gómez, alcalde á cabeza. Dentro de instantillo volvemos, hasta ahora mismo.